cemiterio de Cortiñán cae a cachos e os veciños piden unha solución. Como evitar o desastre? Cemiterios en paz. Hoxe no termómetro. E iso precisamente o que lamenta a veciñanza. Imos camiño das 2 da tarde aquí no termómetro. Óscar, volvemos aí contigo. Están desolados, vendo o estado no que teñen o Camposanto, non? Correcto, Rocío. Isto é incrible. A verdade é que deixa frío esta imaxe porque chegas aquí e ves esta parte do Camposanto pechado, en Cortiñán, aquí ao lado de Bergondo, e nos estivemos, pois, toda a mañá por aquí falando un pouco cos veciños e falábamos agora, por exemplo, con José. José, ti que sentes ao ver isto, que está o cemiterio pechado nesta zona? Unha pena, porque isto, xa vedes, está todo destruído, non se mira da mañar e non sei en que vai quedar a cousa. Non sabes en que vai quedar a cousa porque de momento non hai unha solución ao tema, non? De momento non se sabe quen ten que facer para arranxar estas cousas, non? De entrada, pois esa zona da cuberta, este burato, non se sabe. Non, de momento non, e claro, hubo varias reunións, pero os veciños, claro, non nos poñemos de acordo entre todos, entonces a cousa está penso eu, bastante complicada. Claro, porque sabemos que está o Concello, aí detrás do Arzobispado tamén de Compostela para ver se botan unha man, supoño que tamén co tema pois, do burato este que se montou aquí, pero tamén están os nichos, e cada nicho dunha familia, e polo tanto iso supón que tedes que poñervos de acordo. Home, claro, porque hai que pagar entre todos, pero claro, se hai xente que non está de acordo, non vamos pagar os outros, penso eu, vamos. E a xente por aquí, José, ti que és de aquí da zona, que tes aquí familiares aquí ao lado, por sorte non na zona afectada, pero que tes familiares aquí ao lado, a xente que opina de estar aquí no cemiterio e non poder visitar os teus familiares? Home, non sei, a xente non sei o que opina, pero bueno, é triste, porque isto, así non poden vir aquí visitar os familiares, ni poñerlle flores, ni nada. É unha reunión que tuvemos, según dixo o señor cura, que se precinta un cementerio que non se podía enterrar aquí a nadie. Entonces non sei en que quedará a cousa. Ou seja, que xa non é que a xente que pagara estes nichos que non poida entrar aquí, porque as pedras que caen son xigantescas. Martín, por favor, se me enfocas por aquí, porque mirade o tamaño, mirade a miña man, isto se che cae na cabeza, estrágache todo, amigos. Entón, normal que estean agora plantexándose incluso pechar aquí o cemiterio e que a xente non poida pasar. José, ti, de alguna forma, que mensaxe darías para que a xente poida solucionar isto? Non sei, poñerse de acordo todos e mirar buscar unha solución entre todos, pero bueno, a cousa vexo complicada porque non poñerse de acordo, e aparte deso, parece ser que hai personas que non se dan localizado dueños ou propietarios, entonces a cousa vexo complicada. Vai ser complicado, amigos, pero ímolo intentar, e desde aquí facemos un chamamento para que ensexe que teña que arranxar isto, que se teña que poñer de acordo, por favor, poñedevos de acordo, porque isto é unha pena, de verdade, amigos. Devolvemos a conexión, Rocío. Pois é unha pena. Como ben dis, Óscar, porque claro, estou pensando a xente Gloria que lle dá consolo ir a ver aí o seu familiar e non poidan ir por ese camiño que estamos vendo porque se lle cae unha pedra en riba, home. A ver, o cemiterio ten que estar en condicións, además iso é un risco público. Sí. E o que si vemos é que é un cemiterio parroquial. Sí. Non sei hasta que... Eu o que penso como a importancia das persoas, porque dicían os veciños, antes había aquí un párroco que se ocupaba destas cousiñas, que igual chamaba... Ao final, a persoa que sea responsable si sabe o que representa un cemiterio e a tumba dun familiar para unha persoa, vai a poñer interés. Haberá quen importe menos e, bueno, pois voi a pensar, pois está mortos, mira, non. Poñerse de acordo. E meu pai. Poñerse de acordo sinalaba este veciño como solución que é difícil. Efectivamente, claro, porque aquí estarán en xogo o arzobispado, a xente que ten o María, a xente que ten o nicho, o párroco, non? Pasa como que as iglesias, hai unha parte que será do arzobispado, hai unha parte que é da iglesia e outra parte que é da familia, pero é un respeto moi grande porque temos os nosos difuntos aí enterrados, aí non se pode xogar con eso, porque todo o mundo ten esa fe que quere levarlle as flores aos teus difuntos, que lle costou moito pagar esos panteóns, porque esa xente costoulle moito pagar esos panteóns, e que se hoxe se levantan e ven eso, dirán, é unha vergonza, que os nosos fillos non miren por eso. Pois é unha pena que non se levanten e algún leva algún susto. De verdad. E logo, por último, Manel, que nos temos que ir a Cospeito, isto non pode pasar tamén que xente que non este directamente afectada, logo tamén por de acordo a propia xente do Camposanto, non? Porque
Haberá quen diga, non, eu non teño familiar nese punto, dame igual. Si, pero este é como unha comunidade de veciños. Eu sei polos nichos que compraron o meu pai, que é un cementerio parroquial, pero é aparte, porque non pasou ao clero, e iso é unha comunidade, é como unha comunidade de veciños Pois que a ver se para poñen de mañalo e acordo. punto. Rapaces, ímonos a Cospeit,